inaudito que unha conversación privada sexa gravada, é inaudito que, ademais, se faga uso público desa grabación, como ti moi ben dixeches na propia enunciación da pregunta. Eso é unha ilegalidade, estáse cometendo un delito. O Bloque Nacionalista Galego demanda que se clarifiquen as responsabilidades a ese respeito e é un síntoma máis de algo que o Bloque Nacionalista Galego xa ten valorado públicamente. Temos un enorme desagrado ca política informativa da Televisión de Galicia, porque pensamos que non é congruente co modelo de televisión pública polo que aposta o Bloque Nacionalista Galego, pero que, ademais, non é congruente co modelo de televisión pública pactado entre o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista nos compromisos programáticos suscritos para dar soporte a un goberno común.